Bota carne no pote, Marianiña, bota carne no pote, Mariana. Un molete enteiro en ser velletado, unha bota de viño chupaina. Muller fartura de loita, que chei de tireu, muller, se ties como a terra nosa, e a terra como a ti é, e a terra como a ti é, ai la lelo, ai la la la. Facemos referencia con este obxecto a un autor galego que explica a súa obra a través do mundo rural. Sabedes quen é? Pois é Neira Vilas, un autor lucense que escribiu a súa obra na segunda metade do século XX. Cal pensades que era a solución daquela época para a xente do rural? Pois, como podes ver, a emigración era unha das solucións daquela época, pero non sempre era o mellor. Vamos a un narrador neno e a un narrador adulto. Agora estou nun dos corredores do centro. Como podes ver, este é un pouco asfixiante. Igual que a nova narrativa galega, que é moi asfixiante e mesmo deshumanizada. Os espazos da emigración mostrados na obra deste autor teñen tamén estas características. Pois Neira Vilas tamén fixo literatura para nenos, como pode ser a Amarela Tarabela. Pero a gran obra de Neira Vilas é Memorias dun neno labrego,